Mirai, estamos nun sitio... Bueno, ala atrás, boas tardes, boas tardes. Hoxe teño aquí dúas persoas para axudarme porque, cuidado, o sitio é de categoría. Mirai, se te enreviras un pouquiño pa que a xente vexe onde estamos. Mirade, mirade alo fondo a ría de Vigo, co puente de Randalá. Esta vista non é el banco de las mil maravillas, ni outro. Esta é inédita, eh? Cuidadito, isto é categoría, bandera e mástil. Vos xa sabedes que eu non sou, vou sacar o babeiro este, con sentidinho, eh? Que eu vexo a xente que vai de copas, o bar e todo, non leva mascarilla ni nada. E despois ven a pandemia, de novo, volvemos a estar unha chea de tempo sin poder salir ao monte ni nada. Pagamos as xos que andamos solos polo monte, por todos. Bueno, viñamos aquí porque estamos entre Pazos de Borbén e Redondela. Eu creo que este monte chamase, bueno, Ventosela, creo que é esta zona, de aí, aí está o antigo campo de fútbol de Ventosela, por aí debemos andar. Logo xa pondremos sitios de donde, por se algún quere vir, donde estamos. O Penedo este, que se chama A Pedra que Fala, fala, eh? Xa, ou tamén conocida como a Pedra das Campás, porque dice que resoa como unha campá. Xa vades ver por qué. Bueno, o da Pedra que Fala tamén ten unha explicación, porque eu xa estuve aí, me ten a cabeza e fala. Bueno, eu tamén falo solo cando vou no coche, eh? Sí, falo coas miñas voces, é como no coche non me mira nadie, eu poño-me a falar solo, contesto-me todo, teño aquela conversación, hasta incluso a veces de política, fíjate, un é da dereita, outro da izquierda, outro de centro, e temos verdadeiras discusións. Eu vou entrar, para entrar hai que entrar gateando, pero vale a pena mirar o que hai dentro. E despois, esta moza, non sei como é, chamou unha veciña aquí de Pazos que me acompañou, pero bueno, ela vai e me dá o teléfono, entro, brinco, a ver se non vou sacar isto, porque o sitio é moi estreito. Xa sei que algún vai vir. Chamadesme, se non encontráis o sitio, chamadesme, porque ademais é sorprendente, eh? E toda esta zona é un verdadeiro bosque temático, un parque temático dos petrolíferos. Eu nunca mirei tanto petrolífero por metro cuadrado como neste sitio. Xa veredes dentro duns días cando empecen a salir petrolíferos de aquí de... creo que a aldea, estamos cerca dun puebliño ali onde fixemos petrolíferos que se chama Lama Susán, en Pazos. A parroquia de Amoedo, dime aquí outra veciña máis aquí do sitio. Entón, cuidado, para... Non están señalizados ni nada, pero metes to monte, hai máis dos que te podes imaginar. Se vas a internet, metes petroglifos da moeda, aparece unha chea, pero hai moitos máis. Pero vinde aquí, porque vamos entrar o abrigo este. Eu vou intentar entrar primeiro. Ai. Bueno, os talladitos, eu creo que entra aí, va. Me cago na puñeta. Bueno, é un abrigo bo por se... Por se chove. Xa estou dentro. Ala, dame o teléfono e vente ti e despois... Cuidado, meterse con a moza aquí, isto casi... casi é... é medio inmoral. Pero nada de inmoralidade. Aquí vimos o que vimos. Primeiro, estou enfocando o techo. Xa vedes que son oquedades... Eva, doi o teléfono aí, se mirades, mami, mirades o techo, a ver se coa luz dá xeito de mirar. Bueno, pois dicen que ahora non teño pau aquí ni nada, pero fijádevos que o da Pedra Fala or hai eco, hai unha reverberación. Según ademais, mira, según tarribles ao lado ou outro, cambia por estas oquedades que ten o Penedo. Cuidado, aquí hai un máis palá. Que curioso, que curioso. Parece unha campana mismo. Bueno, dicen que se colles un pau e bates contra dentro deses ocos, pois resuena. Non tiñe pau, pero bueno, xo enseñaremos a próxima vez. O de que
O de que destas oquedades eu xa comentei nunhas pedras, porque sabedes que fixemos unha cousa parecida en Vilaboa. Aquí ven un pau, aquí ven un pau. Ah, xa apareceu o pau, mira, mira. Non sei, a ver, o pau é moi largo. Non dá. A ver se son capaz de partir o pau. Ensayamos. Ensayamos o de... Bueno, xa sabedes que fixera unhas pedras parecidas a lá en Vilaboa, na Canicouba, creo, na Canicouba, é que ten unha explicación científica destas oquedades, unha sustancia desta do granito, coa filtración de agua, parece ser que se descompón, e fai estas oquedades pola parte de dentro. Pero bueno, mira, vamos a ver, ensayamos a ver. Oh! Pois sí que suena, é suena diferente. Recórdame isto o dos cuencos tibetanos. Hai que traer un útil máis. Oh, que curioso. Bueno, ademais de ser un abrigo natural para se te pilla chuva aquí, me imagino que noutros tiempos a xente que viña cogando ao monte, que lle serviría de abrigo, por sobre estes penedos, sabedes que en todos, en este seguro que hai, tamén hai lendas de mouras, mouros, de tesouros escondidos polas mouras, etc., etc. Xa vos contaremos algún. Algún que me contaron, parece ser que aquí hai moitas veces, dicen, se ve unha moura de pelos loiros e peinándose cun peine douro que ten montes de riquezas, é que che ofrece uns cántaros. Nun hai ouro, noutro hai plata, e noutro esta morte é o fin. Como en todas as lendas, sí. Vale, deixamos o conto. Espero que vos guste o sitio. Eu vou agora a gravar desde dentro un pouquiño. Vamos a mirar a fenda pola que se entra é moi, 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 moi estreita. Mirade, aí está. Casi dá pa entrar. Vale. E aí se queda, cunha vista das oquedades e do conto da moura e demais. Ala. Hasta lo diñe entón.